Che ci fece a porta? Rubarono un mobile. Onde? No istituto. E sapes quem foi? Un idiota che si chiama Joel. E come fece per chitarci? A me azzoute? No. Spero che non avesse ninguna na classe e roubamo da mochila. E ti dice lo fazer isso? Non me fai falta. Già sei che foi el. Adrián, ti dice se ese rapaz con Giorgio mobile sì o no? Non me crees? Perdeu no sol, é fixo. Ai, muller, pero ti estás segura? Aposto che algo. O mellor deixou non no peto. Se cambiou de roupa ou no pupitre. Pero perdelo coñecendo a Adri non creo, Que non o perdín, que me roubou. E dixeches yo ao titor? Bo, non son un chivato. Tens que recoñecer que iso está moi ben por parte de Adri. O de chivarse é do máis feo que hai. Digo che que o perdeu. Por iso non falou co profesor, nin quer que eu vai a falar con el. O de non ser un chivato tamén é unha boa razón, Lu. Excusas. O que non quere admitir é que foi culpa del. Ai, Lu. E se non quere chivarse porque resulta que outro rapaz é o típico matón de instituto que ten a Adri morto de medo? A ver, hoxe Adri estaba de todo menos asustado. Que sabemos dese rapaz? Ese é un idiota, un mamón. Shh. Ainda por riba non lle fai falta roubar. Que o pai ten unha de cartos. Adrián, non se pode acusar a ninguén sen probas. Pois a mí dame igual. Xoel que se prepare, que esta bulla de volver. Como? Ni se che ocorra poñerlle unha man en riba, estamos. Pero se me roubou o móvil. Deus te libre de tocarlle ningún pelo. Oh. Sí. Sí, son eu. Que? Unha pintada. Sí, sí, vale. Imaginei que pasaría unha vergonza como esta. A primeira vez que me chaman ao despacho do director. E ten que ser con 38 anos e por culpa do meu fillo. Dicías algo? Porque a mellor ainda tes algo que dicir. É o que coste limpar a porquería esta. Echo quitar da paga. Ala, son móviles en paga. E sin rechistar, que ainda fago un mural contigo. De que ríes? Seu paspán que me roubou o móvil.
Digo, che, que non se pode acusar a ninguén sen probas. Aí está, aí está o meu móvil, está facendo afo. Quieto aí. Entón é certo que che quitou o móvil? E logo non o ves? Vinda a ter as miñas fotos e todo. Ti espera aquí. Mira unha cousinha, déxame ver ese móvil. Pero ti de que vas? Ah! Maleducado, tóxaro, ladrón. Ves? Eu xe te dicía. Pero, claro. Un delincuente, Soles, e non me aparto dame coa moto. Ves? Que che dicía eu, muller? Que o neno non mentía? Ai, mira, non empeces ti tamén, é que xa lle pedín perdón. E o da pintada sobraba. Pena que o colleran antes de rematala. Ai, Sole, por favor, ah. Perdoa, perdoa, Lu, pero é que me encendo. Penso en Adri, penso nese... nese... Supoño que denunciarías a ese delincuente. Sí, claro, non se che ocorre cousa mellor que denuncialo. Sí. Collelo polos pelos e menealo ata que solte o móvil. E así xa vería santo remedio. A violencia non é a solución. Pois que non me vai aquentando. E dalle, pero non ves que che saca dúas cabezas, home? É maior que a ti. E ten pinta de ser máis bruto tamén. Bo, logo se fose máis que a ti, xa non había problema. Eu non dixen iso. Dixeches. Non. Sí. Mira, Adrián, non me quentes. Vas me dar unha lavazada? Pois ganas non me faltan. Ves? Adrián, xa non és un neno. Tens que empezar a comportarte como unha persoa maior. E os maiores dialogamos. Non andamos a trompadas. E logo non te acordas de aquela vez que lle eches tía papá? De ninguna maneira, Lucy. Pago eu. Pero a ti quen che di iso? Ah? Seguro de que é aquí? Sí, Gonzalo Soutelo é seu pai, eh? Pero parece que está pechado. Non creo. Non, dentro hai xente, eh? Está aberto. Veña. Perdoe, Gonzalo Soutelo está? Ah. Necesito un voluntario. Boas tardes. É vostede Gonzalo Soutelo? Perfecto. Probe isto e dígame. Con sinceridade, o primeiro que lle veña á cabeza. Vamos? Exacto. Diría que como unha explosión de sabor ou máis ben como unha marea que sobe lentamente. Perdón? É igual, xa veré despois como describo. É vostede o pai de Xuel? Eu son Lucy. Ele é o meu fillo Adrián. Ah, entón veñen polo da pintada. Como di? Non é o mesmo Adrián que insultou o meu fillo na parede do instituto. A ver, nesa pintada non se chega a insultar a ninguén. Colleron tantes da cabala, Xo é roubo o meu móvil. Adri, que estou falando eu. O seu fillo quitou o móvil. Como vinganza por insultalo. Non, non, o do móvil foi primeiro. De aí a pintada na que non se chega a insultar a ninguén. Está dicindo que xo é un ladrón? Sí, non. E o que quero dicir é que o seu fillo tiña o móvil de Adrián na man. E cando eu lle fun preguntar, marchou correndo. A ver, señora, se eu vexo vir cara a min a unha desconhecida para quitarme o teléfono, igual tamén me asusto. A que me asustei fun eu que casi me atropela. Quero outro pouquiño? Non, moitas grazas. Se vostede pudese falar con el. A ver, e di que o móvil do seu fillo é non un igual co do seu fillo, non? Era o mesmo modelo. O mesmo modelo. Se vou acusar a Xoel de algo tan grave, entenderá que teño que ter probas. Vostede ten probas? Home, está o teléfono. Porque, por exemplo, no caso da pintada, sí que hai probas de que foi o seu fillo que na fixo. Que, por certo, nin pediu disculpas, nin parece que este arrepentido. Pero, bueno, o que ia. Se eu quixase tomar medidas contra él, tería todo da miña parte, porque se pode demostrar, ou non? Padre, pide perdón. O qué? Nin de coño, non, non. Pide perdón. Pero, mamá. Adri. Perdón. Máis alto. Xa está, xa collín a idea, eh? Adri. Perdón. Non pasa nada. Non se preocupe.
Unha vez un cliente chuzouse tanto que non sabía onde deixar o coche e dicía que lle roubaran. A diferenza é que eu sei onde está o meu móvil. Mire, se fala con Xoel e averigua algo máis. Sí, sí, claro, claro. E agora, se me desculpa, teño moito traballo na cociña. Má, que marcha? Veña, xa falaremos no coche. Bueno, pois imos á policía. Xoel, que carallo fixeches agora? Non che chega co móvil que che comprei que tens que andar coñendo os dos outros? Xoel, non me quentes que nos coñecemos. Sí. Ah, hola. ¿Esta tarde? Sí, sí, claro, sí. Ven, hasta luego. Pero entón, que foi o que che dixo exactamente? Pois que estaba moi apurado co traballo. Se nos podíamos ver hoxe para falar máis con calma do acontecido. Iso é que me vai devolver o móvil? Eu que sei, Adri. Vai poñendo as tazas de café, anda. Esas non, as novas. Esas? Sí. Ai, están aí. Ti pórtate ben, eh? Benvido, xusto a tempo. Acabo de facer café. Hola. Xoel, saúda a alguén, anda. Hola. Hola. Saúda como unha persoa normal, ame. Hola. Hola. Esa é a vocación que che dei, eh? Que pasa, colega? Pasade, pasade. Estes ti? Sí, aí tiña tres aniños. Dáballe por baixar os pantalóns e andaba co cu aire todo o día. Mamá! Que? Eras un neno. A vergonza sería se ainda fixases agora. E isto que nos trae aquí? Torta de roxóns, gústalle. Se lle digo a verdade, nunca a probei. É receita da miña avó. A ela seguille riquísima. A min saeme máis de batalla. No empratado, sobre todo. Como di? Interesante. É contundente. A textura un pouco tosca, falta de esponxosidade. Non lle gusta. Si, si, está moi rica. Pois menos mal. Toma, que isto para ti. Un móvil novo, que pasada. O vello? Quedamos o que perdera, non? Bueno, eu máis ben diría que yo quitaro. Pois o él non foi, por moito que vostede desempeñe. Entón, se o seu fillo non é o culpable, por que lle regalo un móvil novo ao meu? Mellor será que paremos esta espiral de violencia que empezou o Adrián coa pintada, para que non lle afecte só el. Non empezou coa pintada, empezou co roubo do móvil. Pero dá igual, porque agora xa teño este, non? Ve, como funciona. Adrián, por que non ides un pouco para o cuarto? Fai favor. Xa estamos ben aquí. Só el, xa veches. Pero... Adri! Xoel. Mira unha cousa que lle vou deixar ben clariña. A miña casa non ven ninguén a insultarme. Afundeu no que dixen da torta. Pero vostede tomoume por parla. Prefiro non facerlle caso ás primeiras impresións. Iso é que sí. Toques o saxo. Que pasa? Está prohibido. Que dís? As tías podelle molar. É moi difícil. Non. Bueno, a ver, ao principio un pouco, pero... Agradeceríalle que se desculpara. Por que? Por facer polo seu fillo que debería facer vostede? Non é vostede máis indicado para dicirme como teño que educar ao fillo. Non vai a defina que xa sei que insultou a Xoel no instituto. Non! Eu non o insultei.
Chameino, pero ¿qué? ¡Ladrón! Adri, devuelve yo teléfono a este señor. Ay, sí, oh, dixo nada. Ay, ¿qué fa? A outro coas esmolas. Devolvanos o vello e punto final. Dalle. Váyase da miña casa, fago o favor. Isto é teu. Dígolle que non. Eu dígolle que sí. Adri. Xoel, marchamos. Sí, mellor, porque na miña casa non quero delincuentes. Ai, sí, pois aí lle quedou seu fillo. E o seu postre non estaba tan rico. Sabe o do mel e a boca do burro. Que movidaza. Ni se che ocorra poñelo no Facebook, eh? Diga. Pero outra vez. Adeus. Adri, agora que o director non escoita, repíteme que non lle raiaches ti a moto a Xoel. Home, pois claro que fun eu. É porque non me dou tempo, que senón xa lle pinchaba as rodas tamén. Ande, che vai romper a cabeza ese animal. Trae o móvil. Este tamén. Veña, estás castigado. E sin rexistar, que pode ser peor. Ao final sempre as pago eu. Adrián, as accións teñen consecuencias. E ti co da moto pasacheste. Ai, xa. Pero ti tamén lle pinchaches as rodas a papá unha vez e nin che dixo nada. Contas esas cosas. Ah. A ver, Lu, a ver, escoita, non te precipites que todo ten unha explicación, Resulta que o neno pois tiña curiosidade como é normal, entón eu dixen. Tamén tiveches que contarlle iso. Ai, e que máis te, muller? Ademais, Adri ten todo o dereito a coñecer as vergonzas da familia. Ah, pois contalle as túas. Non te desvíes do tema, que así non avanzamos. A ver, no instituto tamén o castigaron? Non, porque desta vez non o colleron coas mans na masa. Pero o repugnante do cociñeiro xa me enviou a factura do arranxo. Como? Pero se non o pillaron, por que ese está empeñado en que Adri é culpable? Isto non pode seguir así, Lu, que tens que facer algo, muller. Sei unha cousa, pero non sei se será boa idea. Mentres non se complique máis o asunto. Lucy, esas cousas tens que contar máis antes. Para que non pensei que chegaría tan longe. Cos motores de instituto non te podes confiar. Cheiran o medo a quilómetros. E unha vez que lixen a súa presa, non paran ata esmagala cos dentes. Home, non sei eu. Pois deberías de sabelo. O que che fan no instituto márcate para toda a vida. Ou contigo non se meteron. Ah. Non. Non. Mira, Berto, eu que quería saber é como teño que facer co tema da moto. No da moto, de menos. Home, pero algo lle terei que decir ao pai dese rapaz. Con ese individuo xa falo eu. Xa está ben de tragar. Estás seguro? É que teña cuidado, eh. Que como me toco moitas pelotas, imos acabar mal. Non terás solto para pagar isto. Oh.
cierto, eu vexote moi nervioso para ir falar con ninguén. Mira, Lucía, hai xente que se lle falas con educación, non te entende. Pero haberá que probar primeiro, non? Ti falaches con el? Pois sí, un par de veces. Entendeu-te? Non moito. Pois aí o tes. Eu estes pais que van desobrados, coñezos perfectamente. E como profesor non pude dicirlle iso que me gustaría. Pero este vai ser todas xuntas, e non te interpoñas. Ti mellor quedas fora, vale, Adri? É Gonzalo Soutero. Sí, o cociñeiro. Mira, aí está a morte. Que cociñeiro? É chef. É dos mellores chefs que hai. Xos cando saiba mono. Home, xa están aquí. Hola, Gonzalo Soutero. Encantado. Un placer, Bert. Por favor, o placer é meu, eh? Acompáñame dentro, por favor. Xoel, ti queda aquí. E ti tamén, Adri. E cuidadiño co que facedes. Oxe, temos pechado para probar posibles incorporacións á carta. Encantaríame coñecer a súa opinión. Quen lle dera mon estar aquí, ó? Podo sacar unha foto? Non, mellor non. Son novidade. Ah. Podemos centrarnos no tema da moto? Sí, hai que ver o que fan as hormonas nos adolescentes, non é? Iso é o que digo eu sempre. Pero prove, prove. Podo, sí. Ai, Lu, buscáchelo pola man. Pero en que cabeza cabe que ese paspan pode ser a solución para nada? Parece mentira. Pero ti non te das conta. Entre Berto e o cociñeiro fixeronche un cabalo de Troia, pero ao revés. O qué? Non sabes o que é o cabalo de Troia? Pois que xa meteron doblada, muller. Sí, bueno, iso parecía. Ai, cantas veces penso ata onde pode chegar a estupidez do teu ex. Exquisito. Prova algo, Lucia. Mire, nos aceptamos pagar o arranxo da moto. Por suposto, pero... faltaría máis. Entón aceptan que o seu fillo é culpable. Non dixo nada. Entón por que pagan? Polo da espiral de violencia, xa sabe. Isto é torta de roxos, non é? Está riquísima. Copio a torta da miña aboa. Señora, non me ofenda. Exquisita, non é o mesmo, eh? Esta é máis esponxosa, non é? E aínda dirá que se lle ocurriu a vostede por inspiración divina despois de probala na miña casa. Exacto, porque unha cousa é a inspiración e outra cousa é a copia. É certo, os artistas bebemos de diversas fontes. Berto, ti das plástico. Van pagar o arranxo ou non? Sí, pero non onde vostede diga. Eu teño un mecánico de confianza. A ver, Lucía, se nos obcecamos en posturas intransixentes non avanzamos. Tamén é mala sorte que o rapaz fose sair ao proxenitor equivocado. Se ten algo que dicirme, dígamo a cara, oiu? Moi ben, pois é vostede maleducada, faltona, culpa os demais dos seus erros e ten un mordo demo. O que me saca vostede? A ver, Lucía, algo de xenio sí que tes. Sí, e o seu fillo é igualiño a vostede. Momento, eh? O meu fillo nin tocalo. Berto, era un falar. Pois a ver se vai a ver aquí máis que palabras. E canto me cobras? Con as clases de saxo. Nada, xo vou cobrar. O malgo que eras a cambio. Bueno, se cadra algo, xe que podía ser. Se o seu fillo non fose un abusón, o meu non reaccionaba así. Agora vai resultar que é un santo. Coñecerei non mellor que a vostede, que son seu pai, digo eu. A ver, ímonos calmar todos un pouquiño. Pagamos o arranxo da moto e xa está. E dade gracias que non vos cobro a comida. Vas cobrar, ó, vas cobrar doutro xeito, xa ao final ides ter razón. Vendo aos pais aínda bastante ben saiu o rapaz. Aténdete, mona, aténdete, bota comida nos pratos. Que a xente marcha para casa con fame. Berto, xa está, imos, eh? Imos, sí, levemos a torta de roxón que che copiou. Ei, iso por riba do meu cadáver, eh? Iso podemos velo tamén. O raio do tipo queria che roubar a receita da boix. Pero onde está Adrián? Non sei, chamo polo móvil. Merda, teño yo requisado. Ostras, que é o novo? Super chulo, non? Pero onde se metería este rapaz? Non lle faría nada ese abusón. Hola, mamá, hola, papá. We'll be right back.
Podía pasar o meu. Quedaba con este.